Lemos en moitos sitios, en moitas circunstancias, en moitos lugares, de moitas maneiras. Lemos no bus, na estación do tren, no Insti na hora de ler, no sofá, no baño, na biblioteca, no río e na praia, debaixo das mantas, no e-book, no móvil, na tableta, no libro en papel. E cando lemos non importa nin onde, nin cando, nin como. Ler sempre está ben. Colocámonos na pel de outras persoas. Viaxamos por outras xeografías e outras épocas. Interpretamos a realidade, aprendemos, soñamos novos mundos. Desde a Biblioteca do IES Lauro Olmo convidámosvos a viaxar, a explorar outras terras, a mergullar noutros océanos. Visitaremos continentes, cidades, coñeceremos outras épocas, lugares que non existen, ou si. Ao final, como dicía Álvaro de Campos, a mellor maneira de viaxar é sentir. Compre, primeiro, unha explicación do título. Anagnórise é o nome que se lle daba no teatro clásico, o dos gregos e romanos, o recoñecemento dun feito, neste caso dunha persoa, por parte dos personaxes, o que lle dá a obra un xiro decisivo. Ese momento decisivo non podemos contalo, pero sí que podemos recomendar esta novela para que desveledes o misterio. Súa familia escapa a Madrid facendo autostop. Quere cambiar de vida. Vai non coller no seu coche Xulia. O rapaz non lle gusta que sexa unha muller quen conduza. Está cheo de prexuizos machistas, que irá modulando durante a conversa con esta muller misteriosa. A ela vaille contar a súa desgraciada historia familiar, a ruptura coa rapaza que amaba, os desacordos co seu amigo. Falar con Xulia vai non axudar a encontrarse, a saber quen é realmente. E Xulia? Quen é Xulia? En Europa Express, de Andrea Maceiras, seguimos a viaxe de Nico en busca de respostas. Tras atopar unha postal na que aparecen todos os seus amigos anos atrás, decide xuntalos para rememorar o seu pasado xuntos. Mantén a intriga ao longo do relato, o que provoca que queira seguir lendo. Os personaxes están ben deseñados e representan, de maneira bastante aceitada, comportamentos humanos. Persoalmente, Xacobe non me gustou. Paréceme un manipulador e non me agrada a maneira na que estableceu a súa relación con Aroa. A novela trata da expedición médica Balmis que levou a vacina da varíola a América. Está baseada, pois, nun feito real que ocorreu a principios do século XIX. No libro relátanse os preparativos da expedición. Foron escollidos 22 nenos de hospicios da Coruña, de Santiago e de Madrid, que transportaron nos seus brazos a vacina contra esta enfermidade infecciosa. O protagonista é Ezequiel, pero, para min, a personaxe máis importante é Isabel Zendal, a reitora do orfanato da Coruña. Era encargada deste lugar e foi a que coidou dos pequenos na súa viaxe ata América. Nestes tempos de pandemia global, a lectura desta novela é moi interesante, porque nos fai pensar sobre a vital importancia das vacinas. Esta novela comeza a inicios do século XX, cando 4 amigos atopan 3 moedas que deciden gastar nalgún produto do famoso catálogo de Walker & Down, onde hai unha ampla variedade de posibilidades, desde roupa ata mobiliario de casa. Decídense por un revólver de policía, pero isto non é o que chega. Reciben un artigo totalmente diferente, ao parecer máis valioso e procurado, ou xulgar pola xente que o quere. Ter este obxecto entre as mans provoca que os protagonistas se metan en diversos problemas e comecen unha arriscada viaxe para desfacerse del, desde a desembocadura do río Mississippi ata a cidade de San Francisco. Poden sair beneficiados, pero o camiño non é doado, xa que terán que resolver diversos problemas, e de incógnito, escoller en quen confiar en quen non, conseguirán o seu obxectivo? Nesta novela autobiográfica, o autor conta as súas experiencias no continente africano, primeiro como traballador e despois como piloto da Segunda Guerra Mundial. Ao comenzar o enfrentamento, asígnaselle un pelotón, pero é derrubado cando se dirixe ao seu encontro. Tras isto, pasa un tempo en Alexandría, donde se recupera, e pasado isto, envíaselle a Grecia e ao Oriente Próximo. A lectura parece moi interesante. Ademais, hoxe en día temos a guerra moi naturalizada. Son imaxes de destrucción na televisión, son historias de cine, son aventuras de videoxogos, pero ler sobre un enfrentamento bélico en primeira persoa é outra cousa.
Esta novela gráfica reflicte a vida de Marjan Satrapi, unha entusiasta nena que medra no Irán da Revolución Islámica. Debido ás duras condicións, vese obrigada a marchar do país na procura dun futuro mellor. O cambio non é doado, pero vai axudar a descubrir distintos puntos de vista e a decatarse das grandes injustizas que se están a vivir en Irán.